Que tal? Boas noites. O novo récord de España establecido por Ana Peleteiro sitúase nos 14 metros 87 centímetros. De seguido ampliamos antes titulares. Os máis mozos son os principais demandantes das probas de antíxenos que realizan as farmacias dende o pasado xoves. Os establecementos poden expedir un certificado negativo fundamental para entrar na hostalería. A Xunta de Galicia investirá uns 183.000 euros en obras no polígono de Espiñeira, en Boiro. Entre as actuacións previstas figura a mellora de viais e a instalación de novas beirarrúas. O Consello Regulador do Mexillón de Galicia e a Deputación de Pontevedra buscan vías de colaboración entre ambas partes. Potenciar a produción do bivalvo e o seu comercio foron as dúas cuestións que centraron na reunión de hoxe. Vila García presenta a programación de San Roque con máis de 50 eventos. Cáense das celebracións a Festa da Auga e o combate naval. Con Barro estrea un museo moi especial. Hoxe inaugurouse a exposición A Muller e o Mar no Fogar Armandiña, unha mostra que serve como arranque do proxecto museístico mus.co. Numerosos mozos acudiron ás farmacias do Salnés durante a fin de semana pasada para obter o certificado negativo e acceder á hostalería. A expedición deste documento polas farmacias é válido dende o pasado xoves. As probas farán aos usuarios mediante a supervisión das farmacéuticas. Dende o pasado xoves, as farmacias galegas poden expedir os certificados de test de antíxenos negativos, un documento necesario para acceder á hostalería naquelas vilas que se atopan no nivel alto ou no máximo de restriccións sanitarias. As pruebas de antígenos te permiten unha certificación en este momento durante 72 horas para poder entrar en hostelería. Eso es lo que están pidiendo ahora. Son unos test que se hacen vía nasal con un hisopo que tú te introduces en la nariz, en las dos fosas, tomas la muestra, lo pones en un reactivo y una placa nos va a decir si es positivo o negativo. Nosotros os damos unha certificación. 25 farmacias do Salnés participan no programa de realización de test para a detención rápida do coronavirus. Para os establecementos é unha oportunidade de seguir colaborando na loita contra a pandemia. Nosotros lo hacemos por solucionar un problema de salud importante que está habiendo ahora y un poco más de trabajo. Realmente es trabajo porque le tienes que dedicar un tiempo y luego tienes que esperar 15 minutos a tener el resultado. As probas as realiza o propio usuario pola súa conta. Pode facelo na súa casa ou na propia farmacia. En caso de realizalo no establecemento, as farmacéuticas supervisarán a realización da mostra para garantir que se faga correctamente. Sí, porque realmente es un autotest. Este lo puedes comprar desde hace poquito tiempo. Te lo llevas y te lo haces en casa, pero ahora la Xunta permitió el hacer una modificación en el que se puede hacer para conseguir la certificación en la farmacia, pero nosotros lo único que hacemos es certificarlo. 15 minutos despois de realizar a proba obterase o resultado. A maioría de persoas que se están presentando a estes test son xente moza, especialmente menores acompañados polos seus pais. Es gente joven, la gente que viene. Muchas veces vienen con padres que piden la opción, porque de principio se podía hacer de 13 a 35 años nada más. Ahora ya es extensible a toda la población. Unha vez certificado que o resultado é negativo, as farmacias expedirán o documento que o certifica cunha validez de 72 horas. Os positivos serán informados aos Sergas e deberán seguir os protocolos establecidos. Tanto o Servizo de Saúde como as farmacias recomendan realizar estes test para frear a expansión do virus. Actualizamos os datos da COVID na nosa contorna. 2.925 persoas positivas na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. E o dato con que arranca esta semana. Son 22 casos menos que onte, despois de que se registraran nas últimas 24 horas 162 novos casos positivos e 184 altas epidemiolóxicas. A fin de semana deixou malas novas. Así faleceron 3 persoas que foron diagnosticadas con virus, subindo a cifra total de vítimas mortais a 185. Pola contra, dende que comezara a pandemia xa curaron 16.296 persoas. En canto a presión hospitalaria, a día de hoxe hai 43 pacientes con COVID-19 ingresados. 38 están en planta de hospitalización, mentres que 6 continúan na unidade de cuidados intensivos do Hospital Montefelo. En área sanitaria de Santiago Barbanza tamén descende o volume total de casos activos de COVID. Hoxe son un total de 2.302, 55 casos menos dende o pasado venres. Pola contra, o dato negativo dase dunha nova suba dos ingresos nos hospitais. Hoxe 35 pacientes ingresados, 31 en planta convencional e 4 na unidade de críticos. Por concello, Ribeira segue a encabezar a lista de municipios con máis casos activos. Hoxe son 169, 2 máis que o pasado venres. Boiro segue na liña descendente. Hoxe son 120, 11 casos menos.
O mesmo acontece con Pobra, que baixa o seu número de contaxios ata 62, Noia, que suma hoxe 63, e tamén Rianxo, que se sitúa nos 48. Tamén caen significativamente os contaxios en Porto do Son, que pasan de 46 aos 30 positivos. Pola contra, soben os casos en Muros, que pasa dos 77 aos 87, Outes, que suma xa 25, e Lusame, que pasa dos 11 positivos aos 15. E o Sergas tamén informou que un total de 397 persoas acudiron ao punto de atención sanitaria instalado na lonxa de Ribeira para a realización de gratuita dos test de antíxenos para maiores de 12 anos. As probas detectaron 2 casos positivos. Este servizo volverá a estar operativo o vindeiro sábado para quen desexe someterse a este cribado aberto impulsado pola Consellería. O horario de toma de mostras é de 10 a 20 horas. E a piques de comezar as festas da Peregrina, en Pontevedra a fin de semana transcorreuse en incidentes importantes en relación con cumprimento das normas anti-Covid. A día de hoxe hai no Concello 836 casos activos, 10 menos que onte. Precisamente na xornada do domingo esta cifra xa se reducira en 20 persoas respecto do sábado. O Xeadil de Festas fixe un chamamento á responsabilidade. Como concelleira responsable das festas, que disfrutemos das actividades, que o fagamos con responsabilidade, con cabeza, porque a situación epidemiolóxica sigue sendo altamente preocupante. Mesmo que parece que está mellorando un pouquiño, pero mellorando sen deixar de estar nunha situación de risco moi elevado e que, polo tanto, bueno, pues, disfrutemos con cabeciña. Mais novas. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Economía, Empresa e Innovación, investirá uns 183.000 euros en diversas melloras a realizar no polígono de Espiñeira, en Boiro. Así o anunciou o titular deste departamento, Francisco Conde, durante unha visita realizada esta mañá ao Parque Empresarial boirense. O conselleiro de Economía, Empresa e Innovación, Francisco Conde, visitou esta mañá o Parque Empresarial de Espiñeira, un dos 51 polígonos en toda Galicia que resultaron beneficiarios das axudas postas en marcha pola Xunta, de cara a impulsar proxectos de acondicionamento e mellora de equipamentos. En concreto, o Parque de Espiñeira obtivo 2 axudas, cuxo importe supera os 183.000 euros, que permitirán a mellora da pavimentación, da sinalética e tamén das beirarrúas, así como a instalación de colectores de lixo. Traballando nesa mellora da accesibilidade, mellora tamén da sinalética, neste caso tamén de forma concreta mellora dende o punto de vista de actividade de reciclaxe do diferente lixo que se vai xerando neste polígono. Creo que nese sentido Boiro sigue demostrando a súa capacidade de iniciativa, no seu momento tamén coa habilitación dun viveiro industrial que está permitindo que hoxe en día se podan desenvolver actividades de emprendemento, actividades tamén de formación, e neste caso con este investimento. Durante a visita o conselleiro mantivo tamén un pequeno encontro co alcalde José Ramón Romero e con representantes da Asociación de Empresarios do Polígono, que serviu tamén para recoller algunhas das principais demandas aínda pendentes no parque empresarial, como é o caso do seu peche perimetral, ou mesmo a mellora da seguridade. Unha delas é ir ao cierre perimetral, porque, moitas das naves non teñen acceso pola parte de atrás das instalacións e en caso de incendio, pois é moito máis fácil de abordar o incendio, e aparte é un cierre perimetral do polígono para evitar os roubos e iría dotados tamén con cámaras ese cierre perimetral, e tamén algo que se lle pide agora ao conselleiro, é zona de aparcamientos, porque xa están ocupadas na súa totalidade todas as parcelas. Estamos vendo que están chegando grandes industrias, por exemplo, Gealsa está facendo 2 naves e acaba de facer unha cámara frigorífica, e a cantidade de persoas que van a acceder ao polígono agora en un breve tempo vai ser moi grande, e temos falta de espacio. O Concello ten varias parcelas e a nosa intención é habilitar esas parcelas para aparcamiento dos traballadores que veñen a traballar ao polígono. Tamén visitaba esta mañá o Barbanza a Consellería do Mar, Rosa Quintana. Acudiu á lonxa de Ribeira para coñecer as melloras realizadas nas instalacións grazas á convocatoria de axudas do ano pasado, entre as que se incluiu a adquisición dunha nova máquina de lavado das caixas de peixe, que contou cunha axuda de 236.000 euros. Acompañada do alcalde Manuel Ruiz, o patrón maior José Antonio Pérez e o xerente da lonxa Fernando Carreira, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, coñeceu o funcionamento da máquina de lavado das caixas do peixe, coa que conta a rula ribeirense. A súa compra, por un importe duns 236.000 euros, foi posible grazas á convocatoria de axudas da Xunta de Galicia do pasado ano, dentro da orde de proxectos de mellora de infraestruturas portuarias.
Precisamente a titular de Mar aproveitou a visita á lonxa ribeirense para anunciar unha nova convocatoria destas axudas por un importe total de 2,5 millóns de euros para este ano, das que xa se aprobaron uns 55 proxectos presentados polas confrarías de pescadores de cara á modernización das súas instalacións. O ano pasado se aprobaron 35 proxectos por máis de 2 millóns de euros e este ano acabamos de resolver tamén 55 proxectos por máis de 2,5 millóns de euros. Quero decir que todos os proxectos que se presentan e que cumplen con requisitos que se establecen na orden son aprobados. Este ano, de feito, fixemos un incremento presupuestario para poder atender a todos os proxectos e eu espero que continúen con esta línea de traballo que está a defender o sector, porque iso, dende logo, significa que o sector sigue avanzando e sigue cada vez máis concienciado en facer as cousas con máximo respeto ao medio ambiente. Así é que, se xa a extracción do peixe e de todos os produtos da pesca teñen unha moi baixa pegada de carbono, pois con estas cousas que se fan tamén en terra, aínda axudan a mellorar esta pouca pequena huella de carbono que teñen como consecuencia dos traballos que se fan máis en terra que no mar. A lonxa ribeirense ten presentado tamén varios proxectos a esta nova convocatoria, na súa maioría relacionados coa eficiencia enerxética das instalacións. Temos varios proxectos, principalmente de eficiencia enerxética, as placas solares, temos tamén a sustitución a todos os carretillos en eléctrico, temos o mecanizado e a máquina de lavado que acabamos de ver, que tamén reduce considerablemente o consumo, e outras obras que se irán facendo pouco a pouco para mellorar o edificio. Entre os proxectos máis importantes dos aprobados para esta anualidade figura tamén a mellora dos sistemas de varada das embarcacións de pesca artesanal no peirao de Porto do Son, con preto de 308.000 euros. Avanzan os trámites para a construción dunha nova residencia de maiores en Pontevedra. O Concello concedeu hoxe a licencia de acondicionamento e instalación dun novo centro no barrio da Parda, concretamente na rúa Maruxa Mayo. A residencia será, iso sí, privada. Como decía, é importante porque mesmo sendo un equipamento privado, sabedes que incrementar este tipo de equipamentos na cidade sempre é moi importante, o que agardemos que se una o equipamento, a residencia pública que está pendente da Xunta de Galiza na parcela que xa ten cedida dende decembro do ano pasado para a construción desa residencia pública da terceira idade de persoas maiores en Pontevedra. O centro contará cunha capacidade para 150 persoas, con 132 habitacións individuais e 18 dobres. A parcela que ocupará ten 1.373 metros cadrados e a construción terá unha superficie de case 9.900. Segundo o proxecto, será un edificio de baixo máis 5 plantas e baixo huerta. Ademais, contempla a construción de 27 prazas de aparcadoiros e 2 para motos. O orzamento total para a construción é de 6.210.000 euros. Facemos un alto no camiño e a continuación regresamos co recibimento que Ribeira lle está preparando a Ana Peleteiro. Ata agora. Continuamos nas novas do día. O Consello Regulador do Mexillón de Galicia e a Deputación de Pontevedra buscan vías de colaboración entre ambas partes. Potenciar a produción do bivalvo e o seu comercio foron as dúas cuestións que centraron a reunión que esta mañá mantiveron a presidenta provincial e a nova directiva do Consello. Implementar melloras portuarias de trazabilidade na pegada de carbono ou no control de contaminación das rías. Son algunhas das tarefas pendentes que ten o Consello Regulador do Mexillón de Galicia na súa axenda. Está sendo unha campaña que hai que estudiar moitas cousas, isto é o tema tamén. Están pasando cousas no mar, que hai que ver de por qué, de onde veñen, pois está habendo unha escasez de produto. Esta baixada na produción preocupa o sector, que aínda así agarda poder salvar a campaña. É unha campaña que esperemos que o ano mellore, pero bueno, non vai a ser mala de todo, non vai a ser mala de todo. A demanda é fantástica e o que temos que loitar e pelear porque o noso produto este aí e sea o mellor do mundo, como é. Pero ainda mellorar o máis se cabe. A nova directiva do Consello Regulador mantivo hoxe unha primeira reunión coa presidenta da Deputación de Pontevedra. Potenciar a produción do mexillón galego e o seu comercio foron dúas das cuestións que abordaron no encontro. Somos importantes e temos que empezar a pensar no que temos en Galicia e temos este mexillón, vamos a ver, hai mexillón noutras partes do mundo, pero non é o mellor.
e cada vez temos que facer mellor. E para estar aí, nos Comisión Galego non temos que competir en calidad, en precio, temos que competir en calidad, e a calidad ten un precio. Nós non podemos ir a esas guerras, temos outra cousa, temos que dar un valor añadido ao produto porque o temos. A intención é que Mexillón de Galicia e Deputación de Pontevedra busquen vías para canalizar a colaboración institucional que permita avanzar cara aos novos obxectivos do sector. Para ver a posibilidade de que poidamos participar colaborando, non, na financiación deses proxectos, porque certamente facer eso é apostar polo crecemento económico, pola actividade económica, pola creación de emprego e por un sector onde somos os mellores do mundo. Silva aproveitou tamén para enxalzar o papel das mulleres do mar na xeración de riqueza e dinamismo económico en Galicia. Noelia Bebelia, de Adega San Salvador de Soutomaior, é o mellor albariño Rías Baixas da campaña do 2020. O panel de expertos escolleuno entre o medio centro de candidatos que se presentaron, outorgando a primeira medalla de ouro da Festa do Albariño de Cambados a su zona de Soutomaior. Un pequeniño que gana e dous que sempre que están aí de segundo e terceiro, é unha boa cosa. Outras veces gañaban os do Condado e do Rosal, esta vez están aí os do Salnés, a máis o da máis pequena das subzonas da denominación de origen, que é Soutomaior. É unha alegría que un pequeno pode gañar tamén o primeiro premio, ademais así pasaba antiguamente tamén. A notaria de Cambados abriu onte as plicas que gardaban os nomes dos 3 mellores albariños da campaña do 2020. Nesta 33ª edición da cata concurso, a medalla de prata foi para Gran Bazán, elaborado pola adega vilanovesa do mesmo nome. Pola súa banda, o bronce recaeu no Bouzar de Rei de Ribadumia. Estas dúas medallas quedaron, polo tanto, na subzona do Salnés. O pequeno acto que se celebrou onte no Parador serviu únicamente para dar a coñecer os viños gañadores, sustituindo o tradicional xantar co que se remataban as festas do Albariño, un evento que tampouco se celebrou o ano pasado por mor da pandemia. Mañá está previsto que se celebre a entrega de premios ás adegas gañadoras na cata concurso deste ano, unha cita que volverá a ser no Parador Cambadés. Vila García presenta o programa cultural das festas de San Roque con máis de 50 eventos. Do calendario de actividades caise de novo a Festa da Auga ao non poder cumprir coas normas sanitarias. Entre os concertos máis destacados atópase Fuel Fandango, Immaculate Fools, Lucia Pérez e Álvaro de Luna. Cun cartel elaborado polo artista Xosé Vizoso, o Concello de Vilagarcía deu a coñecer a programación das festas de San Roque. O programa estará de novo adaptado ás restricións sanitarias, pero este ano presenta unha oferta cultural moi completa con máis de 50 eventos. Actividades entre as cales non estarán tampouco este verán nin a Festa da Auga nin o combate naval. Evidentemente, este ano todavía, por exemplo, non toca volver a celebrar a Festa da Auga. Vamos a ter que esperar para aqueles eventos no que se espere que haya unha multitud de xente e non teñamos a posibilidade de aforalos. Esos todavía non tocan. Entre os 50 eventos inclúense os concertos de artistas consagrados como Fuel Fandango, Immaculate Fools, Lucía Pérez, Funso de Baby Load, Álvaro de Luna e Bayuca, con outros autonómicos locais ou emerxentes como TNT Band, Guiga, Catuxa Salón e Perseguidor, entre outros. Artistas para todos os públicos e de todos os estilos. Nesta programación hai dende música de vanguarda ata música máis tradicional, artes escénicas, humor, cine na rúa, como sempre, unhas festas pensadas para todos. Hai máis de 50 espectáculos programados para este verán. Ademais dos concertos, a programación de San Roque inclúe o cine na rúa, o Festiclown, pasacalles, monólogos, poesía e actividades para os máis pequenos, eventos que se realizarán en todas as parroquias. Unhas festas que intentan ser para todo o mundo, para todo tipo de gustos e con espectáculos que cheguen a todos os rincóns ou a casi todos os rincóns do noso concello, deso que tratamos en todas as festas que organizamos. Outra das novidades deste ano é que o pregón correrá a cargo dos xogadores do Arosa. Por merecemento, por historia, por cumplir 75 anos de vida, polo ascenso deste ano, que mellor que pedirlle aos xogadores del Arosa pois que tamén nos fa o honor de ser os pregoeiros das nosas festas. Por un lado, pois é un recoñecemento, unha trayectoria aos éxitos deportivos deste ano e por outro, que mellor que eles representan ese espírito deportivo, ese orgullo de cidade. A programación complétase coas actuacións da Orquestra América e da Duendeneta e pecharase cos festivais Folno Alobre, Amixa Rock e Revenidas. Todos os eventos se celebrarán entre o 6 de agosto e o 12 de setembro.
Combarro estrea un museo moi especial. Hoxe inaugurouse a exposición A Muller e o Mar no Fogar Armandiña, unha mostra que serve como arranque do proxecto museístico mus.co. A proposta está encabezada polo colectivo Armandiña, pero conta co apoio do Concello de Poio, a Deputación de Pontevedra e os veciños de Combarro. A primeira acción é a Semana do Museo e desenvolverase esta semana. Combarro viu nacer esta mañá o seu primeiro museo. Trátase dun proxecto diferente posto en marcha dende Fogar Armadiña e bautizado como Musco. Que levase traballando un ano e medio casi, en silencio, sen dar moito a coñecer para, dar logo a sorpresa e do proxecto que tiñamos en mente. Para conmemorar a súa posta en marcha dende hoxe ata o día 7 celebrase a Semana do Museo, unha proposta con diferentes actividades para dar a coñecer o patrimonio local. Lo que es una semana de actividades en donde queremos recoger un poco el tema de la cultura y el patrimonio que tiene Combarro y la zona de las cercanías. A acción central desta semana que xa se pode visitar no Fogar Armadiña é a exposición A Muller e o Mar. En donde hacemos un poco un resumen sobre cómo es toda la historia de las mujeres o cómo vivían las mujeres entre los siglos XVIII y primeros años del siglo XX. A intención de Armadiña é que o proxecto Musco chegue para quedarse. Para isto contan coa complicidade do Concello de Poio, da Deputación de Pontevedra e sobre todo da veciñanza de Combarro. O proxecto Musco nace dos propios veciños, farase pouco a pouco, non estará encasillado entre 4 paredes, que iso é algo moi importante para nós. Combarro en si xa é un museo, por eso non queremos pechalo entre 4 paredes, si haberá exposicións temporais, e sobre todo eso, rutas, coñecer o monte, a parte de arriba da nosa vila, non só o casco histórico. Combarro hai moito máis. Mañá martes o colectivo presentará a veciñanza de Combarro o proxecto Musco. Dende o xoves ata o sábado ás 7:30 da tarde celebraránse as sesións de teatro infantil Armadiña, mentres que o día 6 ás 10 da noite será visita nocturna aos petróglifos de Xubiño. As actividades rematarán o sábado 7 ás 8:30 da tarde na Praza da Chousa, con Xogando Miudiño. Falamos agora do Festival da Lúa. Varios dos edificios máis representativos de Rianxo, como é o caso da Igrexa de Santa Columba, o Pazo do Martelo, a Casa dos Escritores Manuel Antonio Rafael Dieste ou Castelao, ou mesmo o Peirao de Sete Fogas, foron esta fin de semana o foco de todas as miradas grazas a este proxecto de intervención artística baseado nun espectáculo de proxeccións e luz. A proposta baixo o lema Alumeado Letras tiña como principal obxectivo aportar unha nova perspectiva sobre o valioso patrimonio literario do municipio, e vaya se conseguiu, porque a iniciativa gustou e moito, e visto o éxito, o Concello ten intención de darlle continuidade en vindeiras edicións, seguindo así experiencias similares que se levaron a cabo tamén en grandes cidades, como é o caso de Salamanca, Madrid ou mesmo Santiago. Como adiantábamos ao comezo das novas, a atleta Ana Peleteiro volveu facer historia e conquista o bronce nos Xogos Olímpicos de Tokio. A ribeirense bateu o récord de España de triple salto na final olímpica cunha marca de 14,87. O ouro foi para a súa compañeira de adestramentos, a venezolana Yulimar Rojas, que estableceu tamén un novo récord do mundo con 15,68. A prata foi para a portuguesa Patricia Mamona. Me decía que ya no valía para esto. En 2016, que estuve viendo los Juegos desde casa, súper triste con mis amigos llorando porque no estaba allí, y replanteé mi vida, me puse una meta y hoy, 5 años más tarde, estoy aquí, ¿sabes? O sea que nada es imposible si luchas por ello, y la verdad que yo he luchado un montón y eso. Villa predilecta do municipio. O alcalde Manuel Ruiz proporalle aos grupos que conforman a corporación municipal a concesión deste título. E poida que o bronce de Ana non veña só. Mañá o sonense Iago López Marra ten moitas posibilidades de facerse tamén coa medalla na final de vela na clase 49er, co seu compañeiro Diego Botín. Un metal ao que non chegou tampouco Remeiro Noyés, Caetano Horta, aínda que si acadou diploma olímpico, despois de quedar 7º no dobre escul lixeiro. Continúan as homenaxes a Orosa polo seu ascenso. O presidente da Volta a España, Javier Guillén, tamén quixo agasallar o equipo lerquinado polo seu logro. Tamén tiveron un detalle co seleccionador arosista Rafa Sáez como fiel seguidor do ciclismo. O pasado 20 de xuño, o Arosa conseguiu tan ansiado ascenso á segunda federación grazas a súa vitoria fronte aos Somozas. Dende entón, as homenaxes sucedéronse por toda Vila García, pero desta volta o recoñecemento chega dunha competición de nivel nacional. O presidente da Volta a España, Javier Guillén, agasallou o club polo seu éxito, especialmente o seu adestrador Rafa Sáez pola súa paixón polo ciclismo. Tú eres un gran practicante de ciclismo, no hay más que hablar contigo un minuto para saber todo lo que conoces de las etapas de la Vuelta y los reconocimientos que has hecho.
Y por eso me llamó Ana y me dijo, oye, queremos tener un detalle con Rafa, no sabemos qué hacer, qué nos podrías mandar. Y le dije, pues mira, estoy aquí en Francia y si tenéis un líder de equipo, pues qué menos que traerle un obsequio del Tour de Francia. O adestrador agradeceu o agasallo recibido e demostrou os seus coñecementos sobre o ciclismo analizando as etapas da Volta a España que transcorren polo Salnés. De unha alegría inmensa que podáis abarcar territorio gallego, ya digo, de manera muy continuada, este año además con una significación especial, con las dos etapas que tenemos, la que ha preparado Óscar, que tuve la ocasión de comprobar este fin de semana, que es una auténtica emboscada, y sobre todo la contrarreloj, que posiblemente decidirá el ganador futuro de la Vuelta 21, y ya digo, por todo ello, por tantos años de trabajo, pues la verdad, felicidades. Ademais do maiota Rafa Sáez, Javier Guillén tamén agasallau o club con 2 invitacións de seguimento de carreira para a etapa que parte dende Sanxenxo. Es verdad que este año es un año para nosotros importante, que estábamos en el 75 aniversario, conseguimos un ascenso muy tal, pero que él nos visite, que esté en nuestra casa aquí, creo que bueno, que tal, sobre todo porque casi todos, aunque seamos de fútbol o no seamos, casi todos somos también, yo creo que el ciclismo lo llevamos también en el corazón. Os agasallos tamén chegaron por parte de Orosa. Manuel Avalo entregou a Guillén unha escultura con forma de ciclista como mostra de agradecemento por visitar a Loma e ter un detalle co club. Ata aquí as novas do día deste luns 2 de agosto. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novas. Ata logo.